Ola camiñantes, este lugar fantástico que está detrás de min chámase o Castro do Páramo. Evidentemente hoxe estamos en o Concello do Páramo. Imos a descubrir lugares interesantes. Acompañádeme, imos ao noso camiño. Hoxe iniciamos este camiño ao pé do río Neira, donde confrontan os concellos de O Corgo e o Concello do Páramo en ese lugar chamado Castro de Neira. Aí veremos unha casa pintoresca e curiosa, así como unha gandería que pertenece á mesma, que dá elegancia sublime á carne da zona. Seguimos o noso camiño e chegamos, como non, a unha capela que, aunque non temos datos, é pintoresca pola súa ubicación, a Capela de Paredes. Unha capela con unhos paisaxes e unhas sombras privilexiadas. Deixando este fermoso lugar, chegamos así ao campo da Feira do Páramo. Como contemplades, a arquitectura en cantería e tamén en lousa pizarra fai deste campo o emblema do concello, así como coñecido no mundo enteiro. Seguimos o noso camiño hasta chegar ao alto do monte do Páramo. Bueno, camiñantes, pois xusto detrás de nós as terras de Láncara e, como non, tamén de Sarria. Desde estas vistas tan privilexiadas desde aquí, desde o Páramo, moi cerquiña do reemisor de televisión, do que fai que nós poidamos ver estes programas como outros tantos, despedimos o programa de hoxe. Moitas gracias por estar con nós e víxete sempre que ti queiras no seguinte camiño.